plan de traballo xuvenil, bueno, para rapaces de 18 a 30 anos, non xa non era xuvenil, pero bueno, sí que empleo xoven, e por a nosa parte, pois, a intención é reunirnos con todos os sectores para mirar un pouco os nichos de traballo que fan falta, non? Para a formación. Temos que dedicar de parte dos millóns de euros que conseguimos da Comunidade Económica Europea a formación. Entón, bueno, un pouco que se trata sempre de un exemplo para que se vexa fácil. Se non falta soldadores, pois facer a formación para soldadores, non é o caso este, pero, por exemplo, sí que nos reunimos xa con varias asociacións de hostelería, de construcción, de mulleres, empresarios. Entón, o que se trata un pouco disso, para neste mes reunirse con todos os actores máis ou menos implicados e que podan aportar o que se necesita en cada sector, e para o mes que vai empezar, se non... Si ter o diagnóstico, delante do diagnóstico feito, empezar a formación xa desde sempre que vai a traballar neses postos de traballo. Despois podese, a nivel de empresa, pode haber unha subvención ou vai haber unha subvención